Bueno, primeiro dalle a benvida ao BNG a esa fronte que parece que só estábamos en solitario o Partido Socialista de abrir esa fronte de inspección do proxecto de Altri en relación ca cuestión económica dos fondos europeos. Eu dixo non fai 2 meses cal era a posición do Partido Socialista, que nós creíamos que tiña a convicción firme de que esas axudas extraordinarias non se iban a producir, pero porque non encaixaba ou non nos parecía aos socialistas que encaixara ese proxecto de Altri e ser merecedor desas axudas. Bueno, vexo que o Bloque ahora se preocupa por unha cuestión que non estaba visualizando e a partir de aí creo que esa posición se verá pronto, ademais, cal é a posición decidida, contestada ademais como non pode facer outra cousa o goberno, non? É un proceso regulado e, por tanto, un proceso non é discrecional, non é a ti che dou e a ti che quito, sino que é un proceso regulado, pero eu sigo ca firme convicción de que esas axudas extraordinarias non se van a producir. Alfonso Rueda, que decía que iba a apoiar o sistema de Altri, pois ora parece que dice que non vai haber axudas para Altri, non? Bueno, o mellor non era tan estratégico como decían ao principio, e en todo caso, eu creo que serán os que teñen que dar resposta a todas estas cuestións que durante estes meses estuveron alentando e agora, bueno, pois non sei se é que cambiaron de opinión ou efectivamente hai algo máis. En todo caso, espero que eso tamén se dé contestación clara e de forma terminante en relación co proxecto de Altri.